Son as 6:30 da tarde, é venres, estamos en directo, unha voltas co prato e van vir dous fantásticos cociñeiros a darnos boas propostas, seguro, para esta fin de semana. Todo son boas noticias. Quero saber xa que nos traen hoxe os cociñeiros. Forte aplauso para Xulio Mato e Merchi Rodal. Veixo boas caras aquí, Estades animados? Sí. Xulio non tivo unha boa semana. No? Como non? Sí, gañache moitas veces. Bueno, máis que perdín, creo. Seguro? Eu penso que sí. Me ganei máis que Merche a semana pasada. Ainda doe a da semana pasada ou non? Xa non me acordaba, non me lembraba. Que pasou a semana pasada? Están reclamando no Olimpo. Sí, que digamos que a deusa comezou a baixar algún escalón. Sí. Tonterías. Xa subiremos hoxe. Era un venres de 12 no que gañou Xulio, pero hoxe todo comeza de novo. Queres saber a que nos enfrontamos? Veña. Pois a receita de hoxe nos la trae Rosa da Serra de Outes. Bueno, son Rosa, son da Serra de Outes e imos a preparar unha pizza porque mañán vai haber un partido moi importante e vámonos a reunir para comer a pizza. A masa, que xa se compra feita, botámoslle tomate, botámoslle o jamón, o queso e atún e por riba máis queso. Eu poso un pouquinho orégano para adornala. Porno 15 minutos e fora. Bueno, ahora dou aquí aos cociñeiros que me digan unha receta máis original para facela. Un saludo, ata a próxima que volvamos. Pois, que proposta, Xulio, que faz? Aparcar. Pero era isto solo, así facelo así, xa está. Sí, pero trouxe na verdad, son o aparcador oficial desto eu. Pois, que fantástica proposta, porque esta fin de semana, pois que ven mal tempo, e digamos que hai un partido de fútbol do que todo o mundo está a falar, é unha boa fin de semana, mellor para estar coa familia, cos amigos, coa xente, e propoñer algunha receita boa. Eu estou fijando na selección de camisetas Galegas, galegas, ¿no? Sí, galegas. As 5, As 5 principais. Bueno, aquí xa non nos metamos con principais, a ver se nos van berrar. Principais, Solo falta quero dicir. pizza. E a pizza onde está? Pois habrá que facela. Porque hai que Imos. cociñar unha pizza, non? Facémola nós, que? É o que nos di Rosa. Sí, eu vou facer. Me parece un bo plan, facer eu vou facer pizza para fin de semana. Pizza, eu chamolle pizza. Ti, como lle chamas? Pizza. Vente. Pizza, dice pizza. Pizza. Unha pizza. Pizza. Eu pizza, que vou facer. Pois nada, vosso. Porque a miña vai ser galega, entón, Galicia, Claro. Z é Z. Efectivamente. Vale, entón, Bueno. pizza. E fago 4 queixos galegos, as 4 de os toco. San Simón, Arzúa, Cebreiro e Tetilla. Pizza 4 queixos, as Galegos. 4 Catro queixos denominacións de orixe, galegos. moi ben. Home, claro, facemos- Pero vexo que tes un pouco máis por aí, non? Sí, despois xa che vou contando despois. Ah, fantástico, hai sorpresa. E ti, Merchi? Eu emprego 2 queixos, emprego gorgonzola e mozzarella. Moi Vamos galego, máis a moi pizza. Ajá, moi ben. Tamén xamón e unha pera. Fantástico. Pera na pizza. Sí. Sí. Non, moitas veces non comes piña. Bueno, a min a xente que lle Sí. bota piña ás pizzas, Sí. non o sei. É como que lle Saberás. bota a zorza, eu tampouco... Saberedes, tedes que probar, confiade, Podemos confiar que sempre nos sorprendedes. Tedes que cociñar, así que comece o partido. Aí está. Que non Vaya- pillamos vaya árbitro, un silbato regulamentario. Joder, vaya árbitro. Vente para cá. Contame. Voulle dar de comer o lévedo. Vale. Este é un anaquiño de lévedo. Vou facer unha masa moi doada con lévedo, un paquetiño, des que venden así no súper, 300 mililitros de auga e 2 culleradas de mel. Vale. Mel galego. Home, xa era Claro, hora. moita xente di, va, facer pizza, tiramos moito tamén, moitas veces, das bases congeladas. É moi difícil facer a masa na casa. No, esta masa é moi sinxela, é máis... Vale. Sería como unha masa máis ben de empanada, que hai que amasar Sí. e deixar levedar. Por pouco quedei aí en blanco. Bueno. Porque quería dicirche, vou facer unha pizza blanca, por eso quedei en blanco. Unha pizza? Blanca, que non leva tomate, un chiste así un pouco raro. Ah, vale. Bueno, pero tes razón, ao fin e ao cabo, unha pizza non dixe ser unha empanada descapotable, non? Efectivamente. A medias. Vamos a deixalo aquí 10 minutos, a ver se dá tempo, a ver como isto empeza a facer burbullas. Moi ben, fantástico. Podes ir para a parte da se queres. Pois, Merchi xa me está botando fora, que lle molesto, e veño onda Xulio. Logo rematou. Buonasera, Giulio. Buonasera, ragazzo. Come vai? Bene. Va bene. Bene, pizza. Avrà la tarantella. Bueno, pois eu estou facendo unha masa un poquinho máis sinxela, simplemente con 700 gramos de fariña, 400 de auga, un chisquiño de sal e medio paquetiño de lévedo, 12 gramos. Vale. Os paquetiños son de 25 gramos, medio, 12, 13 gramos, vale?
Hai que amasalo dun xeito diferente por ser pizza ou...? No, hai que amasala hasta que o glute empece a facer efecto, se desarrolle, empece a quedar un poquinho elástica. Mira como lle meta a man, Hai que meterlle a man hasta que se vaya soltando a fariña. Sí, señor. Masa fina... Mira, esta é unha masa fina. Sí, a mí sempre me gusta a masa fina. Vale. Esta é unha masa que vamos facer hoxe, pero para comela ou ben mañá ou ben pasado. Vamos a dar un levedado moi lento, vale? Un levedado en nevera, tapadiño, así como esta, durante 24 ou 48 horas. Pero, Rosa, querer probar a pizza hoxe? Apuntache. Non, o que digo é que tes que ver no periódico a ver cando vai a ser o derbi e ter Eu é que non son moito ser de precavido fútbol. e facer a masa con Vai ser para ver o antelación. telexornal do domingo, ves? Imos ver, Xulio, vamos poder probar hoxe a túa pizza? Sí, teño unha xa aquí levedada, mira, esta xa leva estaba levedada. preocupado eu. Bueno, esta teño que seguir traballando, vale? Xa maxia nosa. Por certo, se na casa vos gusta a pizza, se tedes algunha receita, se sodes futboleros, se odiades o fútbol e non vos gusta esta fin de semana que todo o mundo se fala de fútbol, pois chamades e nos lo contades. Aquí que queremos saber todo o que nos que irades decir, sobre todo, si traedes receitas. No 664 48 34 19. Ese é o noso número e chamade incluso para decir que a camisa de Xulio hoxe, pois o millor é dos anos 80 ou 90. Porque arriscada, Xulio? Que va, hombre, non é arriscada. Mira, unha cousa che vou decir. Está ben para falar de camisas, agora que penso. Sí, digo eu. Esta camisa que sepas que triunfou, a última vez. Así Sí. que, mira, Estás moi elegante. como le vedou. Ves? Mira como está. Vamos a intentar abrir para que vexas. Mira, esta masa ten 12 horas de levedo, pero mira, que arañeira monta aí. Ah, vale, ten que estar así. Esa arañeira que a ver se pode enfocar aí. Sí? Ves? Esa arañeira que se ve. perfectamente aí no fondo. Sí, Esa arañeira que parece de Samaín, pois eso é o efecto que fixo a levadura sobre a masa. Como ten que quedar. Como ten que quedar, vale? Moi ben. Entón, mira, vamos a estirala directamente sobre o papel e vamos a intentar estirar, mira, para evitar que se nos pegue moito, vamos a botar un poquinho de aceite nas mans. Oh, Vale? bravo. Entón, vamos a traballar. Mira, é que mira que alveolada está, Sí, señor, ten moi boa pinta, É moi boa pinta. Entón, esta vamos a ir estirando pouquiño a pouco cas mans, vale? Se non nos servira, é directamente sobre o papel, claro. Así que agora toca estirar a masa. Vamos a estirar, iso é. Porque é unha masa que, como te digo, está moi fermentada, entón é moi delicada, e vamos a intentar non estropear ese aire que ten no medio. Sí, señor. Que ves, a aprender algún truquiño, Merchi? Esta, mira, ten moi boa pinta esa masa, Verdad que sí? Polín. Está empezando a facer burbullas, Sí? entón vou a seguir xa coa miña masa. Queres que vai ahora onde a ti, non? Quería que miraras así as No, burburiñas que vou empezaban. contigo. Que Xulio parece que o ten controlado todo. Mira, ves, empeza a facer, se a deixáramos máis tempo, o ideal sería 15 minutiños, 20, sería perfecto, faría máis burbullas. Bueno, pero nós temos a nosa maxia aquí. Entón botamos os 300 mililitros de auga morna, co lévedo, as 2 culleradas de mel, Moi ben. por riba dos 500 gramos de fariña e un pouquiño sal. Vale, fantástico. E agora facemos a masa, A amasar. amasar. Moi ben. Algún truquiño especial que de aí vamos a ver? Nada, amasar. Xuntar primeiro todos os ingredientes e o máis importante é darlle tempo de levedado. Vale. Pero vexo que vas como que de fora cara dentro, non? Si, vou collendo, o sea, o líquido metino no medio, entón agora vou recollendo a fariña de fora. Está ben, E cando xa teñamos máis ou menos todo, vai para o mesado e xa amasamos aquí. Vale. Xulio dis que para o seu levedado, para deixala, non sei se se chama repousar, Sí. lle fan falta bastantes horas. Sí. Neste caso, Nada, unha oriña ten que medrar e duplicar o volume. Sería como unha masa, pois máis que che sale en rachaxente na casa e dis, bueno, pois vou a facer unha pizza así un pouco rápida. No tempo de unha oriña e media, tes a cena feita. fantástico. Agora falo con o noso compañeiro Nico, que xa está farto de comer pizzas congeladas, a ver se vai aprendendo un pouco, pero é o momento de recibir a responsable de que hoxe fagamos pizzas, con número 5, dende Outes, e representando a toda a súa comarca, forte aplauso para Rosa, da Serra de Outes. Hola, Rosa, ¿cómo estás? Bien, muy bien. ¿Qué tal? Muy bien, muy bien. ¿Todo ben? Hola, Todo Rosa. ben, ¿qué tal? ¿Eres futbolera? Si te gusta o fútbol. Sí, De que equipo es? eu do Barça. Podes quedar aquí perfecta, dame unha aperta, Rosa. Que boa xente temos aquí, de verdade. Si teño un neto que xoga no Deporte Club. Ai, sí. Vente pa aquí. Vente pa aquí que vas Vamos ir entonces. a falar con Hola, un home que Rosa. tamén lle gusta Moi o boa. Barcelona, creo. A min, bueno, eu futbolero, a mí gusta máis a cociña que o fútbol. Non lle gusta nada o fútbol. Cada un ten o seu Pero, bueno, gusto, nunca. pero mira, xa que
pedías unha pizza, eu vouche facer unha pizza de 4 queixos galegos, vale? Das 4 de os. Mira, xa tiña masa, que a masa levedou. Esta levedou solo 12 horas, porque activen dentro e fora da nevera, pero eu cando che dixen 24 ou 48 horas ten que ser dentro da neveira e ben tapado. Vale. Vale, para ralentizar un poquinho a fermentación e que nos quede así como biches esa arañeira, vale? Que mira, está aquí, mira, se ves, está húmeda e cremosiña, vale? Entón botamos un poquinho de tomate e un poquinho de orego xa directamente encima do tomate. E agora vou repartir, vamos facer 4 cuadrantes e vamos poner en cada unha o seu queixo diferente. Pa que? Porque se nos gusta un ou nos gusta outro, imos elixindo, vale? Gusta o queixo, Rosa? Sí. Bueno, menos mal. Tamén se me dis que non. Menos mal. Mira, empezamos co cebreiro, vale? Que é un poquinho así o máis arriscado, porque é un poquinho máis amargo, sí, é máis amargo, pero bueno, tamén é o que ten a textura máis diferente de todos, que tamén é o mérito que ten. Botámoslle sin medo o queixo, co queixo hai que botarlo sin medo. Vamos a botar aquí ao lado un poquinho de queixo Arzúa Ulloa. Podemos botar 4, 3, 1, o que máis nos guste, vale? Pasamos, mira, para que non se nos xunten tanto como o tetilla e o Arzúa Ulloa son un poquinho así os máis semellantes, vamos a poñer na outra esquina, para que se note ben a diferencia. Para que se note ben a diferencia. E podamos ir xogando. Eso, podamos xogar cos sabores, e aquí, no oco que nos queda, vamos meter no oco que nos queda o San Simón da Costa. Hola, Merchi, que tal? Que pasou? Pasas máis tempo aquí que na tua cociña, O teu boliño. Xa amasei a masa, quedou así moi bonitinha e hai que poñerla a levedar. Solo quería dicir iso. Rosa, querenos dicir, Merchi, que vayamos. Vou dicir o truco que utilizo eu, porque eu meto no forno en 2 veces. Entón, vou utilizar este tipo de mantelito que temos todos na casa, vale? Iso podese meter no forno? No, xa verás. Isto vamos a utilizar como isto, mira que endeble, é moi delicada, mas mira como é, ves? Entón, isto tensando, xa podemos carrexar para onde queiramos. Isto é o que vamos meter no forno. Voy a botar unha man, vente por aquí, Rosa, se me abres aí... Ten un truco. Vente por aquí. No, digo, cuidado porque este forno, cuidado, porque entra... Este está a tope e vamos a poñer no chan do forno directamente. Abaixo de todo? Abaixo de todo, sí. Pero aquí vamos a deixar solo 3 minutiños. Se me cronometra alguén, en 3 minutos sacámoslo. 3 minutos de forno para esta pizza porque necesita outro forneado. Fantástico. Vamos a sacar, con eso vamos a hacer ese queimadiño que ten por baixo. As pizzas de forno de leña, vamos a imitar ese queimado, vale? Eu sempre pensei que se facían na reixa. Vamos a ver que nos conta Merchi, Rosa. Ora vamos dentro dela. Merchi, Tiñadesme abandonada. Sí, a verdade. Teñe. Tíamos discriminada. Quero que fagas masia. Poderás aí un pouquiño. Sí, isto Así, facer pero unha magia masia, quero unha masia diferente, eh? Campeón do mundo en magia. Quero que me dupliques as masas. Vai, magia. Vai, ya. Mira, aquí está, levedada, bonita. Pasou de ser unha boliña, estuvo unha horiña e pico. E agora vouche dar un truquiño, Rosa, que fan os italianos para que realmente a masa estea pois máis crocante e máis firme. Que esta chámase sémola de trigo. Isto é a sémola de trigo. Moitas veces, cando comes pizzas por aí nas pizzerías, parece que levan fariña por baixo. Non é fariña, é sémola de trigo. Aí está. Ves? Aí non o super. Ves como se está centrando este rapaz que leva a cámara ahora mismo, chamase Nico, leva 2 meses comendo pizzas congeladas. No, pois mira, Nico, fai a masa de pizza, non te costa nada, enséñoche eu a facela. Ves? Mira, ves? Non vamos a poñernos a estirarla no aire porque non sei. Pero bueno, que mires que é unha masa elástica, sabes, que se estira moi ben. É medio crudillo. É como vamos agora por Penso que sí. A ti como che gusta que quede a masa? Así finiña ou máis papuda? A mí máis gordiña, máis gordiña. Máis gordiña, tipo americana, non? Claro. Pois como queira Rosa, eu estiro e como queira Rosa. Botelle ten esas puntiñas deses porque botelle un poquinho de orego no medio. Ah, sana masa. Sana masa. Despois botaremos máis. Trucazo, O truco bo é o da sémola de trigo, Ese é un truco moi bo. Pois aí algo que aprendemos. Rosa, te che que preguntar, cal che ten mellor pinta, o de Xulio ou o de Merchi? Que pizza? Bueno, eu creo que esta. Va, por Dios. Moitas grazas, Rosa. Moitas grazas. Cago na leche. Merchi non o esperaba, Coitáchelo vai por Dios de Xulio. Pero esto, amigos... A ver, ao final, despois, como vai ser. Efectivamente, a historia é como remata, non? Non como empeza. As cosas son como empezan, Forte aplauso para Rosa. Rosa agora a gozar de ver esta cociña en directo. E agora te chamamos, vale? Fantástica, Rosa, E futbolera. Temos chamada. Hola, boas tardes, Mónica do Incio, pode ser? Son a mesma. Que tal, Mónica, como estás? Moi ben. Contanos, gusta cha pizza? Encántanos. Sí, pero facedela na casa, non? Sí.
Nos facemos cando facemos o pan. Aproveitamos o forno de leña e facemos a pizza. Oh, qué rico. En forno de leña. Jolín, cuidado. eso... Sí. Pero a masa é a O que mesma. pasa que non sabíamos o truco. A masa, nos facemos a masa do pan e non sabíamos ese truco que acaba de decir Merchi. O próximo día xa o facemos. Claro, esa verás que queda firme, dalle un toquiño moi rico, eh? Nos facemos a masa do pan, solo que non nas tiramos co rodillo, estirámola a man. Claro, si eu non sei, non teño práctica suficiente, pero encantaríame botala no aire e podo facer así. Eso sería... Pero... Así non, Eso é pero... Ah, pero no, pero está facendo comenzado. como ti, moi ben. Sí. Bueno, agora, esta non vai a levar tomate. Vai a levar por baixo... Mónica, só lle boto Dime. queixo por baixo, non lle boto tomate. Chámanse E pizzas se non lle botas blancas. tomate, pinzas blancas. É que a comillo co tomate nos queda tamén moi empapuzada a nosa tamén ás veces. Claro, Pois pues, mira. Hai que probar un día. Non conseguimos o crujiente. Claro, pois son trucos aquí que está a dar Merchi hoxe. O tomate non é obligatorio. Estas poden levar, por exemplo, unha cremiña de nata por baixo, faise moito en Francia. Pero esta, vou bollarlle pera, porque contrarresta moi ben despois co salgado do queixo gorgonzola, co xamón serrano, pois a pera vai dar ese contrapunto tan Haberá que rico. probar esta voltiña que lle dou Merchi, pizza con pera. Isto nunca os coitareu. Mónica, moitísimas grazas por chamar. A vos, un placer. Algo Hoxe importante, creo que vai a ganar Merche porque o do Xulio é moi complicado, eh? Bueno, veremos ao final. Vente un día coa receita da túa pizza feita en forno de leña. Sí, sí, sí. Vale? Bueno, Sí, trae a un mostra. adiós. Unha aperta, Mónica. Moi ben, pois hoxe falamos de comida e fútbol, que é unha parella perfecta, sobre todo cando chega a fin de semana. Pero como comezou todo? Pois coa chegada duns traballadores ingleses a Vigo e Huelva, que cando non estaban no choio xogaban o Deporte Rei, ou polo menos unha versión do que é agora. E claro, os locais non tardaron en animarse. E sí, dende o principio, o fútbol valeu para xogar ou mirar. E claro, mirar sen comer, pois ten pouca gracia. Así que foron xurdindo tantas tradicións como clubes de fútbol. En 1930 xa había mundial e agora, cada día, pois máis de 250 millóns de persoas viven relacionadas co mundo do fútbol. E, por suposto, podemos ir de tapas, bares ou pedir a domicilio. Pero se probades as nosas receitas, seguro que vos seredes os gañadores. Receitas que, por certo, quedan nas redes sociais @avoltascoprato. Ou con Merchi de novo. Epa. Claro que estamos facendo unha homenaxe esta fin de semana futbolera, non? Sí. Pode haber algo mellor que pizza tarde de fútbol? Amigos, faltan os amigos Sí, aí. segura. Non, ocurrirnoseme plans mellores, pero é un bo plan tamén. Non? Sabe, botelle por baixo a mozzarella, despois a pera, un pouquiño máis de mozzarella, agora o xamón, e quédame o gorgonzola. É un queixo potente, de moito sabor, por eso, xunto co xamón, que tamén ten ese sabor potente, a pera vai dar ese contrapunto. Vexo que estás facendo pizzas queixeiras, ben é certo que a pizza é un produto típico de Italia, pero conquistou o mundo inteiro, Sí. e nós temos moi bons queixos. Non sei se empezaría sendo a empanada, que conquistou o mundo inteiro, despois os italianos quitaron a tapa e puseron queixo. Habería que investigar eso. Vexo que de gorgonzola non lle cargas tanto, non? Sí, mira, un anaco 100 gramiños, é moi forte. O sea, saqué Pois se a alguén non lle gusta este queixo tan forte, outro, outro, claro. mismamente. Esto aquí, sabes que na pizza hai multitud de variedades. Despois, cando saia do forno, botaremos as noces, a rúcula, un poquinho de orego. Moi Vai boa a ir pinta, a forno moi forte, a 250 graus. Estaba vendo aquí. Que ves? E- O queixo? Xulio, ti como vas? Ben, estou asixando que facedes aí. Ten moi boa Vente, pinta, vente Estáseme dourando un allo, mentre se me doura, boto un ollo aí. Allo, cuidado na pizza. O allo tamén que pega moi ben, moito na pizza, non? Listo. Eu nunca lle botei allo, pero bueno, habría que Pues probar. espera. Habría que probar. Ben, pois imos facer unha cousiña. Nestas alturas do partido, creo que é o momento de facer unha pregunta que pode valer 50 euros para calquera de vos. De que é a pizza que fai Xulio? De 4 queixos galegos. De que é a pizza que fai Xulio? 4 queixos galegos. Aí estás. Porque estás fritindo tomates. Estou salteando uns tomatiños cereixa estes que se chaman. Sí, señor. Podo ir E ao forno aparte de xa? saltear eso, pero Mechi, déixame un segundo. Podo ir ao forno. Solo pregunto si podo ir ao forno. Podes ir ao forno, por suposto. Claro Eu sí. teño que pasar para Tempo, arriba o meu, temperatura. Aquí, mira que bonita. Mira, Nico, esto é para o que podes facer na casa, vale? Para este domingo. Ten boa pinta.
entre 12 e 15 minutos a 250 graus. Horno a tope e abaixo de todo. Faina grande para invitar os colegas, vale? Abaixo de todo aí. Aí está, fantástico. Sorprendeu a min, as pizzas abaixo. Dime, Xulio, que me estabas contando? Pois mira, agora o que fixen foi pasar, como ves, a miña pizza que estaba abaixo de todo, para arriba de todo, vale? Porque ahora queremos que nos dore a parte de arriba. Tempo e temperatura, visto? Estos son uns 4 ou 5 minutos abaixo, dependendo do forno, e arriba, pois agora un par de minutos para que nos doren a máis. Moi ben. Mira, vamos a botar este poquinho de lacón, pero enteiro, Oh, lacón. vale? Porque estamos Qué facendo unha maravilla. pizza, pero estamos galeguizando bastante, vale? Ollo, cuidado que hoxe igual estamos coñecendo o deus das pizzas. Non creo. Non creo. É un señor gordo que sale en internet que faz moitas. ¿Ah, sí? Sí. Non coñecía. Sí. Está Xulio optando a ser o deus das No, pizzas. pero mira, esto ha sido Temos unha chamada, maravilla. a ver si levan cartos. Boas tardes, Mercedes. Hola, buenas tardes. Buenas tardes, Mercedes, de Dozón, non? Sí, Gusta a pizza? sí. Vai frío en Dozón? Bueno, tú só sabes que xa tocaches aquí. A verdad. Sí que é certo. Ali tamén Sí. sempre vai frío. Mira, Mercedes. Bueno, Vou dime. fazer unha pregunta, vale? Dime, De que a pizza que fai Xulio, de 4 queixos gallegos. Moi ben. 50 euros que van para Dozón. Moi ben. Pues gracias. Gracias a ti, Mercedes. Hasta logo, adiós. Un biquiño. Igualmente. Os seus pés. Que maravilla, xente. Que boa pinta, eh? Ah, que sí. Mola, 4 queixos, lacón, tomate galego tamén. Sí. O sea, o galego poño eu, o tomate. É contundente, pero recordoche, Xulio, que a convidada de hoxe, Rosa, dixo dende un principio que lle tiñan moito mellor pinto de Merchi. Pero bueno, Bueno, despois hai que probar, eso. Mira, sempre estamos a tempo de rectificar. Eso é de sabios. Sí, é certo. E Vale. ten cara de sabia, Ten cara de sabia. Pero o mellor sigue Bueno, coas bateinas. eu vou respetar o veredicto igual, Bueno, fantástico. Bueno, pues isto casi Isto está. ten boa pinta. Vamos a deixar reposar aquí un poquinho, que se acaba de facer con ese calor. Vou ir falar con Rosa, a ver se cambiou de opinión ou non cambiou de opinión. Rosa, que? Como estás? Non vou seguir a cada chica, Desde aquí vese ben a voltas co prato, verdad? Sí, Vese de de maravilla. maravilla. Pero ti dis que vas a seguir con Merchi, pero por qué? Por que che ten mellor Que pinta? non me gustan os casos tan fuertes da piseta. Carai, pero que mira, que Merchi lle meteu gorgonzola, Bueno, pero meteu un caso solo, Pero o importante é probar. Ai, bueno, despois o probar saberemos. a ver Saborear. Ai, bueno, eso despois depende. Claro, e decidir. Despois o último, o final, veremos. Mira, A única misión aquí é Isto está comer, comprado, gozar. É pasar ben. Sí, pero e hoxe tes que arbitrar, tes que decidir. Bueno, claro, teño que decir, pero vou con cachica. Saber quen... Bueno, pero me vas a desanimar a Xulio. Ai, non, tampouco, claro. tampouco. Estou no vendo desde aquí, está a chorar xa. Non chora, non chora, non chora. Un forno non sei se era Xulio chorando ou o forno de Xulio. Teño un venres que parece luns. Veña que o xa cantou o forno. Pois venga, vamos a sacar a ver se temos os 4 queixos como teñen que estar A ver, e a ver, a pizza ver, como a ten que ver. estar tamén, vale? Ui, eu que Rosa, penso non sei se que non cambiará de idea. Mira, vamos a Que pasar para aí. pintaza! Ahí está. No, aí temos os 4. Mira, que chulada de pizza. E ahora ainda imos arreglar máis. Mira, os 4 queixos. Pero difícil, Merchi? Os Ten moi boa tomatitos. pinta, Mira, vai botar agora... Bueno, non sei, non chamamoslle zaragallada, eso. No, En Italia non sei estos son como. os tomatitos. O allo non llevamos a botar, que é simplemente para darlle sabor. Señor. Mira, un poquinho de tomate. E ahora, estas maravillas Que tío, de lacón. Pizza con 4 queixos, as 4 denominacións de orixe galegas, Eso é, con lacón con lacón e cuns tomates... e con os tomatiños cherry. Aí está. E están chamando do Olimpo que lle van cambiar o nombre ao buzón. Cuidado, Merchi, que este ben crecido, Bueno, vamos allá. Oh, Aquí está. igual non a baixas do Olimpo, Xulio? No, pues seguramente. Aquí. Cuidado, Tacha. Pintaza, Mamá, aquí. E agora imos poñerlle por riba. Vamos a sacarla por aí. Ole. Que nivel, Que nivel, que maravilla. Moi ben, deixamos eso aí, agora poñémoslle por riba un poquinho de rúcula. Moi ben, un poquinho de verde, préstalle. Sí, o verde combinalle moi ben a rúcula, a min polo menos encántame nas pizzas. Fantástico. Unhas noces.
Unha pizza moi de outono. No, e ingredientes espectaculares. Parece unha Mira escolla como... estupenda. Como arrecende o queixo. Mirache o gorgonzola. Oh. Espero que Rosa probe pouco, porque eu quería comer o resto. Vamos facer unha cousa. Si que arriesgaches con un ingrediente. Vamos facer pregunta de concurso. Que froita lle pon Merchi a súa pizza? Espera. Que froita lle pon Merchi a súa pizza? Espera. Aí está. E que lle vas botar? Un poquinho de mel. Mel! Que Un fantasía. Pois pide o corpo, Bueno, é momento de que nos acompañe para decidir, por fin, Rosa de Outes. Forte aplauso para ela. Vete, Rosa. Vete comigo. Este será o teu sitio. No, para aquí, un poquillo para aquí. Aí. Ponte aí como. Aí ti que me acompañar, verdad? Bueno, eu vou facer o meu que organizar esta xente. Vamos a ver. Vale. Aí, vai. Tites tempo agora para probar, Para probar. vale? Con tranquilidade. Vamos alá. Recórdovos que hoxe competimos a nivel pizza. Por qué? Porque temos unha fin de semana un pouco de quedar na casa, gozar un pouco dos partidos de fútbol e tomar pizza. É un fin de Xulio semana. optou por 4 queixos de denominación de orixe galega e ademais lacón e tomate. E Merchi fixo unha pizza branca a que lle botou tamén algún queixo gorgonzola Mozzarella. e empezou a inventar botándolle pera, noces, mel... Tamén bastantes ingredientes que nos traen a Galicia. ¿no? Orégano na masa. Orégano na masa. Ese a mí detalle gustoume moito tamén. Mira, ben, por eso. Sí, moi ben. Unha pinta Bueno, espectacular. pero ese é un detalle sin Podes importancia. comezar co de Xulio. Podo pensar... Sí, por favor. Bo proveito. A ver se te gusta. Mira que leve. Arrima aí. E aí está. Epa, temos chamada. Ti sigo comendo, Rosa. Ti non te preocupes. Si eu sigo comendo. Hola, boas tardes. Eu sigo comendo. Hola, Gloria de Pontevedra. Sí, hola. Gloria, que Eu sigo o comendo, gallás tiveras aquí, porque isto ten unha pintaza e cheira tan ben. Gloria, Eu contame. sigo comendo. Vou facer unha pregunta. Que froita lle pon Merchi a súa pizza? Ponlle pera. Fantástico, 50 euros que van para Pontevedra. Bueno, esta está boa. Moitas gracias. Que vai gañar, Gloria? Contame. As dúas ten moi boa pinta, Pero- Pero non sei se Merchi tamén. Que de... Vaya día, Merchi. Vaya día, Xulio, A ver digo que eu. engaña mañá. Creo Gloria, que sí. unha aperta moi grande. Un bico, Xulio. Un bico. Un miquiño para ti. Bueno, pues nós temos derbi de pizzas e aquí quen decide é Rosa. Para mí ela. Pero dame un pouco de tensión, vamos a facer as cousas. Xa probache as dúas pizzas? Díxame. Bueno, a ver se salta a noticia, a ver se salta a noticia. Están ricas as dúas? Dúas. De verdade? Non mintas, se hai algún que non che gusta. Están boas as dúas, pero prefiro dela. Entón, gañadora do derbi de pizzas, Merchi! Adeus, a dos doces e tamén da pizza. Moitas Barata, grazas. Rosa. Graciña, Rosa. E a gozar da pizza. Que teñades unha fin de semana fantástica. Que gocedes estas receitas que propoñen Merchi e Xulio. Por exemplo, pizza feita aquí, galega, con ingredientes nosos. E esta fin de semana, que futbolera, que gaño mellor. E se o mellor é o meu equipo, pois moitísimo mellor tamén. Boa fin de semana.